Ribeira estuda a opción de modificar a ordenanza municipal para adaptar as sancións á actualidade. As multas por non cumprir a normativa de lixo son de 30 euros, 5.000 pesetas no 1992. A loita contra o lixo é unha constante en Ribeira, onde o goberno local tivo que recorrer a sancións económicas para incentivar a xente a depositar as bolsas nos contedores. Sancionaron a 4 personas. Esta semana xa hai 4 requerimentos para mandar. Estou esperando que a alcaldesa firme os requerimentos para mandar xa outros 4 requerimentos. A ver, nós non queremos eso. Nós aquí ahora mesmo no Ayuntamiento, nós estamos a traballar por o pueblo, estamos a traballar, pero temos que traballar por a xente aquela que, por lo menos, que é un pouco cívica. O que tratar é de que os que non son cívicos, levarlos ao rello, pero como sea. Se non é por vos, pois terá que ser por as malas. E tamén puxo o foco na recollida dos excrementos de cans na vía pública. Eu vin xente. O tema do can, eu tuve que mandar a policías, de paisano, porque nunha das plazas moi importantes aquí, hai rapaciños, indiscriminadamente os cans facían o que daba gana. Eu tuve que mandar un agente de paisano para erradicar ese tema. Aínda que as sancións, afirma, teñen que ser actualizadas. O tema dos cans, a ordenanza municipal, que é do ano 92, reformámola no ano do 18, no 2018, demos unha reforma. E aí nesa reforma entraban o que é o tema dos cans, non? Realmente, renovouse eso, pero o que non se renovou foi o tema da sanción, é o que te estaba dicindo antes. A sanción daquela eran 30 euros de hora, que son 5.000 pesetas. Polo que sostén que se está a traballar para renovar a ordenanza municipal. Temos que renovalas e poñeros un pouquiño ao día. Sobre as ordenanzas dos cans e tamén sobre o que está pasando sobre os contenedores. Eso xa se falou tamén na reunión pasada que tuvemos con Urbaser. Esa se falou tamén das ordenanzas de volver a renovalas. Pérez Outeiral recordou que no caso de que algún veciño presencie actos incívicos é preciso chamar a policía local. Está para eso. A policía local está para eso, porque se pensas que alguén vai denunciar ao ayuntamento por un veciño, eso non o van a facer, non se fai. Podes avisar a policía local, claro, que é o que ten que levantar ata, o que ten que levantar é sancionar. Ora, todo eso tamén depende das ordenanzas municipales, porque claro, hai unhas ordenanzas que son moi lixeiras, e claro, a mellor incluso o propio agente non ten unha base sólida para poder sancionar. Debido á antigüidade da ordenanza modificada no 2018, urxe a súa actualización.